Ola a todos, son Hugo Folgar, son clarinetista e profesor de orquestra no Conservatorio de Vicela, clarinetista baixo na Banda Sinfónica Portuguesa e director artístico do proxecto A Banda e a Cidade en Amarante. Quería convidarvos a todos para asistir á charla sobre a docencia que se vai celebrar no próximo mércores, día 30, ás 10:30 da noite, e que será feita vía online. É que espero poder explicar un pouco desta miña experiencia en Portugal e dos sistemas de ensino que aquí existen. Por iso, un aperto a todos e até mércores.